Geografía e Historia na Universidade de Santiago e se especializou en arte medieval. Realizou a subespecialidade de Historia da Arte Antiga e medieval e museoloxía. Exerceu a docencia como catedrática de Historia da Arte na Escola de Arte e Diseño de Ramón Falcón en Lugo e actualmente está a facer unha tesis. Sí. Ainda despois de deixar de xubilarse, non? Como quen di, segue a profundizar, non? Escribiu tamén libros como estudio iconográfico estilístico dos capiteis da Catedral de Mondoñedo, polo cal, hoxe a súa conferencia vai a versar sobre isto, non? Poderíamos decir que escribiu un montón de artigos, de publicacións e demais, pero penso que o mellor é que nos conte ela o que sabe dos capiteis de San Martín, non? Moitas grazas por terte aquí tamén, cando queiras. Bueno, moitas gracias a Rubén Santiago e boa tarde a todos os presentes. Para min, hoxe, unha gran satisfacción estar aquí co allo da celebración do 800 aniversario da fundación da Catedral de Mondoñedo por obispo Don Martín. Bueno, non fundación, senón da erección da actual catedral. E para mí o que contasen comigo foi moi importante porque eu fixen un estudo en 1993 que me publicou a Diputación Provincial de Lugo e nunca máis volvín a falar desto, o sea, saiu o libro, pero é a primeira vez que falo en público destas conclusións. Entón, quero agradecer a Mario Crecente, a Crecente Asociados, a FEL, a organización, a don Antonio Rodríguez Basanta, con de vicario xeral da diócese, de Mondoñedo Ferrol, a don Juan José Fernández, e a don Gonzalo Varela Alvariño, tamén coengo, a moita máis xente interesada e preocupada por a nosa diócese e polos nosos temas. Tamén quería recordar a persoas que, desgraciadamente, xa nos atopan entre nós, para min moi importantes como don Enrique Calparo. Amigo, admirado, investigador, gran sabio, humilde, rigurosa persona, que me enseñou a nunca asegurar nada, a estudiar, a investigar de unha maneira racional todo, non? Bueno, e tamén a todos os presentes, aos meus amigos, a xente que viviu moi cerca de min este proceso de estudo dos capiteis de Catedral de Mondoñedo, que, como veredes nas fotos, están moi deteriorados e a verdade non puiden atopar fotos mellores para traer, entón a veces hai máis que adiviñar que ver, non? Xente que viviu este proceso porque eu estive 10 anos dedicada a isto intermitentemente, non? Entón estaba no archivo con don Enrique, baixaba, estaba con prismáticos, con teleobxectivos, fixe fotos por exposición, fixe fotos sin exposición, etc. E unha serie de xente de Mondoñedo que coñecín algúns que aquí se atofan, amigos, estiveron vivindo directamente este proceso comigo. E moitas gracias a todos. A verdade, o contido desta conferencia é o contido do libro prácticamente. Nunca se pode dar por sentado nada e hai cousas que se poderían revisar e hai cousas que ao mellor matizaría. Tampouco se pode asegurar, hai cousas das que un pode estar máis seguro ou menos seguro, pero temos que pensar que na Edade Media, o investigador da Edade Media ten un enorme problema, que é que apenas existe documentación. Entón, temos moitas veces que botar man da arqueoloxía, é dicir, da comparación de unhos edificios con outros, de unhos edificios contemporáneos con outros. Por iso, a veces, aventuramos máis sería unha aventura que unha certeza. Nos caso dos capiteis da Catedral de Mondoñedo temos un problema grande. Un problema do material, o granito galego. O granito galego é, sobre todo da parte de aquí, do Valadouro, etc., é un granito de grao duro.
que non permite facer formas moi finas, sino que son formas grosas e formas con pouca definición. A hora de achegar un obxectivo a un destes capitéis, se achegamos moito, resulta que sale máis grao que forma. Entonces hai que buscar un equilibrio entre a fotografía, entre a distancia. E despois, en 1744, no século XVIII, houve unha epidemia de peste tremenda, se houve varias epidemias ao longo da historia, e os capitéis se calearon por razóns obviamente higiénicas. No século XX, para descubrir estes capitéis hai que sacar a cal, pero non se ten moito cuidado e se descabezan figuras, se mutilan figuras. Por tanto, nos vamos a topar moitas veces con cousas que máis se van a saber por comparación, por intuición, etc., que non por o que se vexe aí. Por tanto, quero pedir perdón a todos os presentes, e a veces digo ben, e resulta que ben pouco, e me erguerei e apuntarei como vai ser, e máis ou menos enseñarei as minhas teorías. É dicir, que non son unhas teorías unha cousa aí a rajatabla, sino que sempre decimos pode ser, etc. Bien, como me quero centrar no tema, pois non quero andar con moitas voltas. Outro día, don Ramón Izquierdo Perrín, profesor e amigo meu, falou de unha espléndida conferencia sobre a Catedral de Mondoñedo, a diócesis de Britonia, a primeira, bueno, o cambio de San Martiño de Mondoñedo a Mondoñedo, despois o traslado en 1182 da sede mindoniense a Ribadeo en época de rabinato, despois o bispo Pelayo Cebeira, e Pelayo Cebeira retirouse, é dicir, non faleceu, sino que se retirou, e se retirou a descansar a San Martiño de Mondoñedo. Don Martín xa veu para a diócese de Mondoñedo en 1219 e de 1219 a 1248 rexiu esplendidamente a diócese mindoniense. Tanto é así que unha vez quiso dimitir por sentirse moi cansado, por atoparse moi cansado, e o Papa negoulle esta dimisión. E usted estaba facendo estupendamente e usted continúa. Bueno, ao final, en 1248, retirouse tamén a San Martiño de Mondoñedo e o Papa puxo a un prelado chamado Juan Sebastianes. Don Martiño viviu en San Martín de Mondoñedo de 1248 a 1250, ano en que faleceu. Eu penso que San Martiño de Mondoñedo era un sitio moi importante, sin querer ser irreverente, unha especie de Castel Gandolfo na época, a donde os prelados viñen a retirarse a descansar. Por lo tanto, habería que estudiar isto porque seguramente ten unha infraestructura moi importante, porque non se va a descansar persoas importantes da Iglesia que que sitio. Bien, vamos a partir entonces do documento da morte de don Martín. Tive a sorte de velo no arquivo de Mondoñedo, o original, e reza nos seguintes termos en latín. Obic Martinus bone memoriae mindonienses episcopus, natione Compostelanus, quiseren episcopalem obtinuit, in era 1257 sedit atamen in episcopato usque a 3 sesiones sue 28 annis mensibus quator. Infra quo tempus cathedralem ecclesiam majoris construxit, consumavit et consecravit. Post sessione 2 suam vix duobus annis et mensibus quator, tandem feliciter migravit ad Dominum era 1250 e 78. Bien, este documento da morte de don Martín indica e dice: construxit, consumavit e consecravit la catedral de Mondoñedo. Se supón, Francisco Mayán di que se consagrou en 1246. Según Santo San Cristóbal, en 1248.
Unha catedral para consagrarse ten que ter a ábside principal terminado, é dicir, por o menos o altar maior. Supoñemos que se terminaría durante o pontificado de Don Martín, en 1248, resulta que a catedral ten unha unidade de fábrica moi grande, polo tanto, supoñemos que se faría en un tempo bastante corto. Que particularidades presenta a Catedral de Mondoñedo? Bueno, pois é unha das últimas catedrales galegas. Según isto, se faría na primeira mitade do século XIII. Nun momento en que o estilo románico está xa un pouco de modé. Se continúa construindo en estilo románico, temos o pórtico do Paraíso da Catedral de Ourense, temos edificios como San Xoán de Portomarín, que é máis ou menos contemporáneo a Catedral de Mondoñedo, temos Vilar de Donas, etc. E toda esta xente que construe estes edificios, casi todos se forman no taller no Obradoiro do Pórtico da Gauría. Son discípulos de Mateo. Moitos discípulos aventaxados de Mateo. Que vai a pasar en Mondoñedo? Bien, eu creo que os artistas de Mondoñedo coñecen, como dixo outro día tamén don Ramón Izquierdo, o Pórtico da Gloria. Por suposto, é a obra máis emblemática da segunda mitade do século XII. Coñecen ese gran programa iconográfico. Coñecen tamén os edificios cistercienses, non solamente Santa María de Meira, sino tamén Vilar de Donas, que queda bastante cerca e posiblemente un obradoiro que traballa en Mondoñedo traballa tamén en Vilar de Donas, ou primeiro en Vilar de Donas e despois en Mondoñedo en Xeimeta. Atopamos entón un edificio con solucións góticas, con bóvedas de crucería, con arcos apuntados, con unha complexidade arquitectónica grande, con pilares cruciformes nos que descansan os nervos e os capiteis que son o ese deste estudio, pero todavía con un concepto románico. É un edificio de muros gruesos, é un edificio no que predomina o muro sobre o vano e que todavía nos está presentando, según eu vin no programa dos capiteis, un programa moi románico. É dicir, mentras en este momento, por exemplo, se está construindo a Catedral de León, onde vemos un programa nas portadas que se inspira moito nas doutrinas franciscanas, en el paraíso, en la naturaleza, etc., todavía estamos vendo en Mondoñedo un programa de pecado e redención. Un programa que recolle todo o mellor da arte románica. Estos artistas sabían o que facían, non son tan virtuosos como os que traballan en Portomarín, non son tan virtuosos como os que traballan en Ourense, pero sí, son bons artistas e, desde logo, é un programa poético. Cando estudiamos un edificio románico, non podemos estudiar por separado a escultura e a arquitectura, é un todo conxunto. É algo orgánico, ten unha arquitectura, ten unha organicidade. É dicir, se por exemplo collemos un capitel que é unha peza arquitectónica, porque acaba a columna en caput, cabeza, capitel, pero tamén é unha peza escultórica. Entón, un capitel que sería? Sería unha arquitectura esculturizada ou unha escultura arquitecturizada. É algo indisoluble. Un edificio románico é un todo conxunto. Temos que pensar que nos séculos XI, XII, e neste caso este románico tardío da mitade do XIII, a Igrexa representa un lugar divino, un lugar de oración e un lugar onde se van a perdonar os pecados, onde se van a perdonar as faltas. Hai que entrar purificado, hai que purificarse. Hai un espacio terreno onde está o fiel e un espacio divino no interior da Iglesia. E aquí, no interior da Iglesia, tamén temos o ábside iluminado por a parte este e o resto das naves máis na escuridade. Entón, temos que pensar que nos atopamos con un simbolismo, con un edificio religioso que vai a ter uns condicionantes e que vai a ser un todo conxunto, un todo orgánico e que nos vai a explicar unha mensaxe. Bueno, non quero dar moito rollo porque me conozco.
Entón, vamos a ver se me arreglo con esto que me... Claro. Sí. Estaba antes. ¿Funcionaba? Sí. Era otra posición. No, pero... Claro, quiero pasar. No vas a... Vai por ali as veces arriba. Sí, pero no da. Bien. Bueno, nada, esto é para introducir un pouco Catedral de Mondoñedo, que todos coñecen a fachada, codificado no Bispo Don Martín, 1219-1248, fachada oeste, que é a fachada principal, contraponiéndose ao ábside, que é a parte este, e un fragmento do que sería o interior, que sería, vamos a ver, e aquí como me podo levantar. Eu estou acostumbrada a mis métodos rudimentarios, bueno, isto sería unha parte do interior, isto é o arco trufal, onde vamos a ter un pilar cruciforme, e varios dos capiteles que vamos a ver, a bóveda sexpartita, e este é o ábside principal. Para os dos capiteis vamos a empezar por un da fachada oeste. O meu ratón, de toda a vida. Bien. Bueno, esta portada oeste ten un arco de medio punto, bueno, son tres, unha portada bocinada, e os dous primeiros capiteis, pois un ten uns motivos xeométricos que proceden da orden do cister, é dicir, do estilo cisterciense, que xa estudiaremos, outro unha loita de un león e un animal fantástico, que posiblemente sexa un basilisco, e o terceiro, que é o que vamos a ver, presentaría un asunto religioso e narrativo. Penso que todo o mundo está de acordo en identificalo co lavatorio dos pés. Bien, este episodio do lavatorio dos pés, que é un episodio que pode resultar anecdótico, no mundo cristiano é moi importante porque significa purificación e humildade. Eu penso que en Mondoñedo se trata máis que de un mero asunto de un religioso do lavatorio dos pés, dun carácter de portada penitencial que tería a portada oeste da Catedral de Mondoñedo. Aparece aquí, perdón, que me levanto porque así explico mellor. Esta figura sería a figura de Pedro, que está descubrindo un xeondo. Esta sería a figura de Cristo que o está sinalando. No mundo antigo é moi importante o xesto, o señalo. Bien, además que a xente comprende. Aquí a figura dun anxo que non ten por que aparecer, moitas veces non aparece. Sin embargo, no Mondoñedo aparecen moitos anxos. Non sei por qué, ao mellor que os soportos de Mondoñedo son moi anxélicos, ou porque é unha figura mediadora entre os seres terrenos e os seres divinos. Bien, e aquí aparecerían outros dous apóstolos que están esperando a ser lavados. E ten como unha toalla e outro que descubre o xeondo. As formas son unhas formas grosas, unhas formas non moi finas, temos que pensar que o artista ten que adaptarse ao que serían as dúas caras do capitel e as figuras están condicionadas por o espacio arquitectónico. Entonces, ás veces nos dan un pouco a sensación de que les falta aire. Tamén porque estamos en un momento que o estilo románico está un pouco xa en decadencia. Bueno, isto, que parece aquí, parecen unhas ondas, sería a roupa de Cristo. Do que se trata é de que se vexa con claridade o asunto. Por que é moi importante o lavatorio dos pés en Mondoñedo? Bueno, o meu mestre, Serafín Moralejo Álvarez, que faleceu hai uns anos, que era unha eminencia
que se refire á escultura románica, estudou a portada da Catedral de Jaca, que é unha portada penitencial. Hai varias portadas onde se realizan ritos da penitencia, pero moi poucas portadas que teñan un carácter penitencial. Creo que en Mondoñedo estamos precisamente un destos casos, destos pouco frecuentes casos. Se celebraban o día de Xoves Santo rituais de lavatorio dos pés diante da catedral. Se lavaban as persoas unhas a outras os pés, eran bendezadas polo bispo, polo sacerdote, e despois purificados entraban ao interior do templo a acabar cumplindo os oficios, é dicir, comulgando, confesando, etc. Entonces, estamos falando de unha purificación. Como podemos estar seguros de que isto sería unha portada penitencial? Seguros non, nunca. Pero sí axuda a pensar que cando se fixeron as obras da portada oeste de subir na plaza, subir o chan, apareceu un estanque, un aljibe e pedazos de cerámica. Co cual, isto está publicado por don Santos San Cristóbal. Por lo tanto, posiblemente houvese un estanque ali para lavar os pés. Isto pasa Jaca e en outros lugares, nas portas penitenciais. Ben, nos vamos a topar en Mondoñedo un programa moi orientado aos sacramentos, por a categoría de sé de Mondoñedo, de unha serie que está non empezando, pero sí reafirmándose. Entonces, vamos a toparnos a penitencia, vamos a toparnos continuamente alusións ao pecado e continuamente alusións ao perdón e continuamente alusións á gloria. Vamos a seguir. Bueno, quero facer un inciso dicindo, si por favor me paso, si son un pouco pesada como suelo, se me corta, sin problemas, porque é un tema que me gusta tanto que me... Bien, bueno, esta sería a planta da Catedral de Mondoñedo e a cabeceira. A cabeceira, volvo outra vez a sinalar, perdón, isto é o arco triunfal, con capiteis e con alicerces, con pilares cruciformes, aos que se adosan columnas sobre as que descansan nervios. Bien. Vamos a empezar por este capitente, que está precisamente a un dos lados do arco triunfal. É dicir, os asuntos no mundo medieval, románico, gótico, en realidad, casi sempre, sobre todo no mundo medieval, van a estar aí por unha razón. É dicir, non poñen un asunto aquí que non teña alguna relevancia, nin aquí, que non teña unha relevancia, nin aquí, que non teña unha relevancia, en fin, son asuntos relevantes. Entón, vamos a ver son enemigos pagados, estas cousas. Bueno, este capitel representaría a Santa Cea, a última cea. Precisamente por eso está en unha das entradas do arco triunfal. Que representa o sacramento da Eucaristía? Obviamente. Uno se purifica fuera e uno entra e participa en la Eucaristía. Como poden ver, casi todas estas cabezas están mutiladas. Xa digo, consecuencia de haber repicado o cal. O que sí podemos ver no centro a figura de Cristo con unha figura máis pequena que está sobre o seu ombro, que sería a figura de Xoán. E o resto, o que se fai dunha maneira moi clara o artista é representar que son 12 e que teñen nimbos. Pero xa digo, non pensen que lles conto mentira, pero é que non teño outras fotos mellores. Entón, esta sería a figura de Cristo, este sería Juan, que está señalando posiblemente un pan, señalando a Eucaristía. Neste momento se comulgaban baixas especies de pan e... Bien, o resto dos apóstolos que se apiñan no que sería as tres caras do capitel trapezoidal están moi condicionados polo marco. E aquí, se podemos ver, se ven, non sei se ven, estes dous
que están un pouco mellor conservados, este posiblemente Pedro, porque un obxecto onde se ve un círculo que sería posiblemente a chave. É moi importante na Edade Media os símbolos, a llave, é dicir, sobre esta piedra edificarán a iglesia. E además estamos nunha sede episcopal que se está reafirmando e vamos a ver unha serie de motivos que están avalando esta reafirmación. Bien, ahora vamos a ver este outro capitel vegetal que teña moito importante porque isto é iconografía moi importante si ten, pero quero decir en cuanto a iconografía, pero sí é importante no sentido do tratamento das follas. Son unhas follas de col, son unhas follas naturalistas que vemos que repite Mateo no Pórtico da Gloria. Entonces están empezando a collerse, digamos, vegetación autóctona e estamos abriéndonos un pouco a natureza neste sentido. E o máis importante que me parece é o cimacio. O cimacio, esta peza que está aquí en riba, esta peza, que a veces leva decoracións moi interesantes como aquí. Outras veces a decoración do morgo repicado non se ve. A mí esta encántame, porque, bueno, esta é unha cabeciña fantástica con dous enormes ollos, isto parecen uns panos, pero aquí é como un peixe que dá a volta, casi que morde a cola, e dúas aves. Decimos, por que estas formas rosas, condicionadas por material, condicionadas por este estilo que se está un pouco decadente, contrastan con esa perfección. Bueno, a Edade Media, que se ten por unha época moi oscura, o que pasa que pouca documentación. A veces, a donde non chega unha pedra para mirar, donde non se pode ir a un edificio, está un códice, está unha arqueta de metal. E eses motivos que aparecen se copian. E é un mundo para as artes aplicadas fantástico. É un mundo no que os solleiros fan maravillas. Entón, a mí isto recordame moito estes motivos da miniatura que se enroscan, que entran por dentro das iniciais, que siguen por os bordes dos libros. E o artista está, ao mellor, este hombre que fai estes capiteis, están máis afeitos a facer este tipo de ornamentación que a figuración. Os obradoiros que traballan en Mondoñedo, según todo o mundo, serían dous. Un que dependería máis do Cister e outro que dependería máis dos últimos, do último románico de Mateo. Pero, e por que non eran tres? E por que non era un que facían ambas cousas? É dicir, vamos a ver, non se sabe. O sea, o que se está claro é que isto ten unha figura, por exemplo, que non ten isto. Pero claro, en moito xa digo, isto ten que ser compartido. Bien, ao lado, donde descansa o nervo central da bóveda sexpartita, temos un capitel de 3 caras que presenta un cimacio e con un motivo, ese motivo de follas que se enroscan arriba, que tamén vemos en Meira, que a mí me parece que representa a Cristo en Majestade, un Pantocrátor, e unha escena tamén alusiva. Este sería Cristo sostendo unha cartera, aquí teríamos o león, aquí teríamos un anxo que sería o símbolo de Lucas, que a veces se presenta con alas. Aquí habría outros dous símbolos, que serían o de Juan e o de Mateo, de Mateo, de Lucas. Este personaxe que sirve de nexo entre o Pantocrátor e esta outra escena que hai aquí, que aí sí que me matei porque non sabía que era, que casi non se distingue, e cheguei á conclusión, comparando con outros lugares, que posiblemente, como se representa a Cristo Majestade como no Pórtico da Gloria, que precisamente ocupa este lado do capitel onde máis se ve
E fíxense que a cabeza é un pouco máis grande, e non porque non haxa proporción, sino porque se ve mellor desde abaixo. Bien, e todas estas pezas serían politomadas. É dicir, os capitéis iban politomados. E agora na fachada occidental. Decimos, isto era para enseñar a xente. Como a xente iba a ver desde abaixo? Bueno, se señalaba. Pero además, eu penso que antes a xente veía mellor de longe que de cerca, non? Ahora estamos acostumbrados a ver todos de cerca e vemos mal de longe. Pero antes se veían superficies. Hai que contemplar un pouco as cousas, a veces con perspectiva. E eu penso que todos os personaxes son discípulos de Cristo que le dan símbolos da pasión. Un pouco como o pórtico da gloria. Entón, esta iconografía tan complicada que decir que estes artistas coñecían o pórtico da gloria e todas estas cousas. Isto parecen unhas tenazas. Isto parece unha corona de espinas. Pois a corona de espinas. Pero, vamos a ver, sabes? Digo, todo isto entra dentro do hipotético. Que sea a palabra de Dios. Bueno, así, non? O capitel de lago me parece que representa a expulsión do paraíso. Estamos vendo pecado. Antes, o Pantocrator, veíamos gloria. Vemos a Cristo en majestad. Aquí estamos vendo pecado. Entón, eu creo que este pode moi ben representar a expulsión do paraíso. Este podría ser Deus Padre, un personaxe con barba, un anxo, con unha roupa longa, a persona de Adán, que está desnudo, que está espido e que se toca, e a figura se tapa, e a figura de Eva que vai detrás. O seguinte, penso que me presenta tres escenas do ciclo de infancia de Jesús: Epifanía, presentación e matanza de Herodes. Tamén, como ven, está moi deteriorado e incluso levaría, tamén aquí no cimacio, levaría unhas cenefas e uns motivos de palmetas que casi non se ven. Que sería esta arista, este ángulo, posiblemente a Virxe María, aquí se ve con as mans, unha roupa tamén amplia, tres reis, os tres reis que van con obxetos de ofrenda, pero moi apretados. Estamos en un momento do estilo que non é precisamente o mellor do momento románico, do estilo románico, e tampouco o artista tampouco é Mateo. A figura, esta cara barbada de San Xosé, que sempre aparece, unha figura como nexo, un lindo. Entón, a escena de Epifanía, e esta outra escena que para mí é a presentación do templo. Aquí poden ver unha figura con unha tiara, con un gorro, sinalando unha figura pequeniña que está sentada nun xollo con un limbo, que posiblemente seña Cristo. E dúas figuras, unha muller e un home con obxetos, eu penso que poden ser Alice e San Xosé. Normalmente nos capitéis románicos, tanto das iglesias como dos claustros, é normal moitas veces no mesmo espacio haber tres escenas. Entón, estas escenas como se conectan? Pois se conectan con unha figura que sirve de nexo e un pouco a narrativa do cómic de ahora. Vamos narrando, unha figura sirve de nexo de unión entre unha viñeta e outra viñeta, o sea que sería algo parecido. E nos quedaría aquí estas dúas figuras que parecen ailladas, pero non están. Penso que poden ser a representación da matanza de Herodes. Un rei sentado con unha espada que parece que dá unha orden. E un soldado con un casco leva dúas figuriñas pequenas que poden ser menos e unha espada. Isto vinos bastante mellor a veces ás 3 da tarde con prismáticos, si se veía unha manita con un pouco de constancia, porque aquí se deixa nada. Ver, sí. Debo aprender. Menos nada. Bueno, o seguinte
capitel vegetal con personaxes humanos. Partimos de un capitel corintio clásico, con dúas filas de follas de aquí tres. O que pasa que nas partes neurálxicas do capitel van saindo cabeciñas, e arriba, bolas, como vemos, en casi todo o estilo románico. Bien, aquí vemos pois unha cabeza, outra cabeza que se lle ve un ombro, un ombreiro, e outra cabeza máis a que se lle ve un brazo. Que significa isto? Bueno, no Ameno Pórtico da Gloria aparecen estes personaxes que muitas veces son almas aprisionadas por seus pecados. Muitas veces son personas que están no limbo, que ainda les falta un pouquinho para ir ao ceo e están aí. O que si teño claro é que é un programa de pecado e de redención e que, dende logo, está perfectamente pensado este programa. Así. Bien. Este capitel é moi problemático. Dos santos, San Cristóbal pensa que é a entrada de Xesús en Xerusalén. Eu creo que non. En isto distinto de, penso que un pecado é un capitel que representa pecados, que representa a avaricia, a soberbia e a luxuria. Por qué? Esta figura que está aquí, neste ángulo, que parece que ten unha panza enorme, é a representación do rico del avaro. El avaro que por non pagar, por guardarse todo o seu dinero, estará condenado a pasar a vida eterna con unha marmita colgada do pescozo e atada. E aquí hai outro. Por que é tan importante o pecado de avaricia en estos momentos? No século XI e no século XII, primeira mitade, era moi importante o pecado de soberbia. Adán e Eva pecaron, pecado de soberbia, fixeron ser como dioses e aparecen comiendo deslado. O pecado de luxuria, ojo, cuidado. Pero nestes momentos, por que é tan importante o pecado de avaricia? Porque, a pesar de que a economía ainda é agraria, todavía, está empezando a subir unha pequena clase de comerciantes, unha pequena clase de menestrales, que xa ten os seus cartos propios, está independizando do Señor. E tiene que pagar. Entonces, aparece unha nova clase social e aparece a figura do avaro sendo moi importante. Non debemos esquecer que o arte é unha parte importante da sociedade. A sociedade é unha manifestación da sociedade. Entón, unha sociedade que se está máis ou menos emancipando do campo, estou moito a decir, que continuarán aquí o campo sendo moi importante, pero que están aparecendo toneleros, pedreros, etc. Unha serie de oficios que se establecen nunha cidade onde hai unha sede episcopal e que está habendo un poblamento urbano, é moi importante a figura do hogar. Bien, aquí este outro personaxe, esta é unha figura de un anxo que lle tapa a boca, casi non se ve, non teñen que creer. Parece que está tocando un instrumento musical. Sería tamén outro pecado. Muchas veces el baile, a música, pode ter consecuencias, se non é sacra, se non é seria forma, pecaminosos. Entón, aí está representado. Este outro personaxe con unha man na cara e que está sobre un cuadrúpedo, que sería? Posiblemente o pecado da soberbia. A soberbia aparece en moitos lugares, subido a un león, montado en un león. É un león que, verdad, que parece todo menos un león, pero que calquera lle dice a un canteiro do século XIII de aquí como é un león. Como non o copie de un bestiario que veña de fora, colle o primeiro que ten. E é, normalmente, un cabalo ou un can. Vamos a ver estos exemplos, son moi simpáticos. E a cola dá volta. Iso quere decir que é un león, porque os bestiarios persas e asirios aparece sempre os leóns orientais coa cola da volta. Pero a neve me chama a atención, pero se parece un porco, pero se parece... Os profes, non, é un león. Non ve que ten o rabo que dá a volta? É da idea de león, pois que ten un canteiro de lunas. Se podemos mirar. Bueno, esta xa pertenece a
parte dereita do ábside. Penso que pode tratarse da circuncisión. Desde logo, é unha escena no que aparece a Sagrada Familia e outro personaxe. Aquí vemos un personaxe que pode ser a Virxen como un neno, o seu regazo. Outro personaxe sentado, evidentemente, unha xerais. E, como non, San Xosé detrás, con aspecto patriarcal, con barba, con melena longa e con un bastón. Bueno, temos que pensar que isto, claro, que se ve moi mal. Se ve moi mal, están repicados, e que a mí, vamos a ver, levoume moito tempo, e xa digo, isto non é dogma de fe, é algo que me parece que pode ser respecto a isto. Ao lado hai un capitel que ten 3 figuras de arpías e un león. Bueno, por arpía, se dicen eres unha arpía, porque eres unha mala persona. Pero, ojo, hai arpías e arpíos. Porque, además, medio estilo románico, vemos moitas arpías con cara de home e con cara de muller. E un mondoñedo parece máis con cara de home que con cara de muller, non sei por que sei. Bueno, as arpías son animais fantásticos, seres fantásticos, que teñen corpo de ave, cola de serpe e cabeza humana. Este é o león, que parece un can, pero con o rabo da volta. Sería un capitel que tería nas esquinas follas de gran tamaño e despois estas arpías que simbolizan o mundo do mal e o león que simboliza o mundo do ben, porque Cristo é chamado o león de Judá. Entonces, nos vamos a topar en Mondoñedo moitas veces loitas dos poderes e moitos crucifixos romanos, os condes, en 40 sitios, loitando o poder maléfico das arpías, dos animales que encarnan os basiliscos, todos os vicios, todos os pecados, etc. E o león que encarna a bondade, a forza, etc. E que é como unha alegoría a figura de Cristo. Bueno, este é o meu capitel preferido, que está tamén moi cerca, está no arco triunfal prácticamente a un lado de dúas caras, que é Daniel no foso dos leóns. Daniel significa Dios es mi juez e é o prototipo do xusto. Dende a arte paleocristiana aparece xunto con Abraham como el justo, el personaje que creyó e por eso foi salvado. En este momento é máis importante a fe que as obras. Entonces, el justo vivirá. El justo vivirá. Por eso está no arco triunfal. Daniel era, como saben, un dos profetas que viveu en Babilonia e era moi inteligente, guapo, etc. Caeulle gracia ao rei e o tiña como secretario e se ocupaba dos asuntos do goberno. Os envexosos denunciaron que había roubado os obxetos e o rei condenouno a estar en un foso con leóns. Pero que pasa? Que despois de varios días de estar pechado Daniel no foso, abriron o foso e os leóns Daniel os pesaron. Por tanto, foi falso. O libro de Daniel fala de unha segunda condena. Volveron outra vez a acusalo, volveron outra vez a meter a Daniel no foso e volveu a suceder ao mismo. Pero en estas 4 noites que na segunda condena de Daniel foi arrojado ao foso, non solamente había os leóns, sino o profeta Habacuc leváballe por mor dun anxo, por mediación dun anxo, comida, leváballe sustento, leváballe un pan e un guiso, que é un pouco a prefiguración da Eucaristía, o pan que lle levaba Habacuc. Entón, non é casualidade que este enfrente casi do capitel da cea, porque se considera unha prefiguración do que é a concordancia bíblica, a figura de Daniel, un antecedente da figura de Cristo. E tamén un pouco como motivo de resurrección, como la parusía, la segunda venida
de Cristo al mundo. Entonces, de que se ve moi mal. Hai moi poucas representacións da segunda condena de Daniel, teríamos unha en Mondoñedo e outra en Santiago de La Coruña, pero con esta narratividade, eu penso que o que fixo este capitel era bastante máis ducho, ou sería máis virtuoso que o que fixo algúns dos outros. Era un artista mellor. Aquí estaría Daniel, precisamente no centro visual, na arista, no ángulo, aquí, como un libro encima. Apenas se ve o libro e a cabeza vemos que non temos nada. Bueno, estos serían leóns, que parecen casi. Se trata de representar todos os elementos para que se poda comprender. Un ala, e a cabeza do anxo, máis lo adivino que lo veo, e aquí o aquí. E aquí, se ve como un callado nunha forma redonda. Sería un pau con un pan, co pan, porque abajo alimentaría. Bueno, creo que me estou pasando el tempo, ¿verdad? Non sei canto tempo. Bueno, non estou diciendo. Bien, este capitel está xustamente no outro alicerce do lado dereito, fronte á nave, do arco triunfal. E representa, creemos que representa as figuras dos apóstolos de Cristo. Está moi deteriorado e as fotos non son nada boas. Pero posiblemente esta sexa a figura de Cristo, os apóstolos aparecen con cartelas, con pergaminos, e non sei se poden ver, non sei se ven isto que son mans así. Este para dar unha testemunha, un testimonio de fe, non? E posiblemente estas señan unhas chaves que Cristo entrega a Pedro e entonces estaríamos vendo outro elemento de liturgia, é dicir, de sede, de reafirmación da sede de Cristo. Despois temos capitéis vegetales, pero na responsión, na segunda, entrando por o lado dereito, vemos este outro capitel figurado moi simpático, que volve outra vez a facer fincapé no pecado. Este é un demo horroroso e espantoso, aquí, con unhas fauces abertas, con uns corniños, con unhas orellas grandes, que procede, como casi todos os nosos símbolos, de Mesopotamia, de Asiria, dos pazucos asirios, de aí se saca o mundo románico, esos personaxes dos demos de pés prensiles, grandes fauces abertas, cornos, etc. Que ten suxeito a unha figura espira, na que se traballan un pouco os espazos interpostais. É un condenado, é un alma que se quere levar. Pero hai un anxo do outro lado que con un pau lle está dando para levar. Entón serían estes dous personaxes que se disputarían a alma do condenado. Bueno, o condenado está a alma, non? A figura espira porque a alma se representa no mundo medieval como unha figura espira. Incluso moitas veces como un neno. Tendrás que ser como un niño para entrar en aquello dos pianos. Entón vemos demos ou anxos como nenos, non son nenos, son almas. E esa outra figura que primeiro pensei que era un anxo, despois un demo, creo que non é ninguna das duas. Os teño que teoría, pero bueno, toda a vida. Bueno, vamos a analizar un pouco os capitais con seres fantásticos, que non son historiados, pero son con figuras de seres fantásticos. Tres arpías e un león, isto vimos antes, e capitel con loitas de basiliscos e leóns. Bueno, o basilisco está moi de moda nas películas de Harry Potter. O basilisco é un ser odioso, asqueroso, que mira, te quedas inmóvil, pétreo, etc. Encarna todos os animales. O capitel na nave de Mondoñedo, onde vemos
Un basilisco tería corpo de ave, cola de serpe, mirade que bonito o que sería o recurso de entrelazar as dúas colas justamente no centro, e justamente se morden no ángulo, é dicir, en un sentido estético e de geometría impresionante. Se fan por plantillas, os capiteis fan por plantillas. E este sería un león con toda enroscada loitando con un basilisco. Aquí outro, é dicir, as forzas do ben e do mal. Por que poño unha e outra? Porque aquí se ve claro que hai dos martes tipos. Vemos o traballo moito máis fino, o claro oscuro, como parece que surre o bulto hacia fora, como va adaptándose moito mellor ao que é o espacio do capitela, hai un condicionamento, pero se va movendo mellor, fa unha torsión do pescozo moito máis natural, e aquí vemos as formas máis redondas, máis grosas, máis rudimentarias. Entón, posiblemente, dúas máis diferentes. Outra vez, o mismo para explicar que hai outro capitel que ten as mismas motivos. Volta de león e basilisco, posiblemente a mesma man. E bueno, capiteis con arpías. Decíamos que había arpías e había arpíos. Este é un capitel da fachada oeste, que é moi rudimentario. Que aparece corpo de ave, a cola, que dá volta e aparece unha flor. Isto tamén provén moito do mundo da miniatura, onde os extremos dos animais continúan con flores, etc. Eu vi en algún sitio reproducido como que son sereas. Eu creo que non, porque hai sereas pásaros, sereas peixe. Pero non teñen cola. E ademais son sereos, porque teñen barba. E ademais teñen un casco. Entón, eu penso que son arpías masculinas, que tamén representan o mal, os vicios, etc. Aquí eu comparo a portada da igrexa de San Xoán de Portomarín que se está a facer nestes momentos. Estes son dous homens tamén, un tocado da época. Poden ver as colas que se entrelazan, o mismo corpo de ave, mesmo que acaba en este recurso tan bonito ornamental de unha flor, pero a diferencia del tratamento que hai aí e aí. Isto é moito máis rudimentario que aí. Por tanto, hai artistas tamén de menor categoría. Os de San Xoán de Portomarín traballan, son descendentes do taller de Mateo, e eso se nota. Este tipo de motivo de palmetas que hai aquí nos cimacios, tamén vamos a ter en Mondoñedo. O que pasa é que casi non se conserva en ningún lado porque están todos. Más de lo mismo, para representar o virtuosismo, como se pode facer e tal, e despois enseñarles estos que ven aquí que son como perlitas, chaman ejes perlados, que a veces aparecen nas follas. Son moi típicas do taller de Mateo e vamos a ter tamén en Mondoñedo. Estes son dúas figuras de basiliscos que tamén, con un recurso que aparece moitas veces na miniatura, aparecen cos pescozos entrelazados, precisamente no centro, etc. E aquí vemos moito máis sentido do volumen. Bueno, este precioso. Está, vamos a ver, a dereita, la fachada oeste, a Catedral de Mondoñedo. En a loita se supón, volvemos ao mismo, nos poderes buenos, de las fuerzas del bien e las fuerzas del mal. Cristo representado por o león de Judá, aquí temos o rabo que dá a volta, porque podía parecer un cancino, verdad? E tenía que ter as fauces abertas e inspirarnos horror e fiereza, un león espiado. Pero vemos a risa. O sea, que vemos isto con este aspecto amonecado e non nos
E iso por a rudeza, precisamente, da talla. E o basilisco, aquí casi non se nota o corpo de ave, pero si vemos a cola, fíxense que parece casi un porquiño. Casi parece o fociño de un porco. Por que? Volvemos ao mismo, un canteiro de aquí, bueno, de aquí, de España, que non ten un vestiario a mano, onde se pode ilustrar, etc., pois resulta que, a ver, como sabe como é unha cara de un león, como sabe como é unha cara unha serpe espantosa, etc. Pois colle o motivo normal. Bueno, trouxen este capitel de San Martiño de Mondoñedo, que todos coñecen, porque, bueno, me gusta comparar e facer fincapé no mismo, que este sería o pecado de soberbia, Eva e Adán, e os leóns que lles comen a cabeza, a que Gloria Ramón Izquierdo. Son leóns, comemos por o rabo, pero, se non, non nos daremos conta. Eu fixen un traballo de curso sobre San Martiño de Mondoñedo, estes capitéis, e dixen ao profesor, precisamente a xera tengo na de mire, estos non son leones, son caballos, que van a ser leones? Foi cando me dixo, isto usted explíquele a uno, tal. Entonces, volvemos outra vez ao mismo, non? A mentalidade e os recursos que teñen os obradoiros locales. A veces atopamos cimacios decorados con temas zoomórficos e fantásticos, como digo, moito máis correctamente feitos, porque se toman do mundo máis cercano, do mundo da miniatura, do mundo do metal, etc. Este cimacio son tamén loitas de basiliscos e leóns, e estas follas de col con eixos perlados que nos recordan moito tamén os traballos do Pórtico de Col. Este mismo tema vegetal se reinterpretaría, se faría, en San Xoán de Portomarín, con máis rendido na talla, máis relevo, máis naturalista, pero son esquemas que se repiten e se repiten en casi todos os edificios públicos. Bueno, o mundo cisterciense tamén vai a deixar pegada en Mondoñedo. Se dixemos que posiblemente un taller que traballa en Meira e en Vilar de Donas vai a traballar en Mondoñedo. Bien, este é un capitel da Catedral de Mondoñedo e aquel é un capitel do Mosteiro de Santa María de Meira, prácticamente iguais. É moi raro, porque, inda que traballan con plantillas, normalmente os canteiros nunca repiten, por eso da creatividade. Poden repetir unha cenefa, etc. Pero atopar capitéis prácticamente iguais é moi difícil, non? E aquí sí que o temos. Son motivos de entrelazos que nos recordan talla dos vegetais, pero tamén motivos do tecido. Volvemos a ver o mundo das artes aplicadas na pedra, non? E, bueno, xa digo, levando unha simetría, un rigor, colocando as follas nas esquinas, etc. San Bernardo de Claraval, que foi o que leva a orde do Cister a súa apogeo, que foi fundada por Robert de Molesmes, deplora todo o que é figuración nos edificios. Quere chegar, depurar, o sea, depura a orden benedictina, e dice que os monxes non deben de ter figuración nos claustros, sobre todo, e nas iglesias, porque se distraen. Esas formosas reactividades que distraen la mente dos monjes en vez de estar meditando. Por lo tanto, aboga por os capitéis lisos ou vegetais. Entón, casi todos os edificios do Cister nos vamos a topar capitéis vegetales, capitéis lisos ou capitéis de tipo geométrico. Mondoñedo non que sexa un edificio cisterciense, pero está moi influenciado por esa rigurosidade, por esa austeridade do Cister, e nos vamos a topar moitos capitéis como estos, veremos, con ese espírito. Incluso máis riguroso, porque as basas dos pilares, dos alicerces, prácticamente non están decoradas en Mondoñedo. En ocasións, curiosamente, hai alguna decoración máis que en Mondoñedo.
sería o mismo, capitéis de cintas planas, que recordan a vegetación de tecido, que na fachada oeste de Mondoñedo. E aquí, este é o interior na nave de Mondoñedo, no cruceiro, e vamos a ver motivos de cintas planas, como se ven follas, o que son os puntos neurálxicos dos ángulos, etc., e que nos recordan moitísimo ao mundo da miniatura. Bueno, Meira e Mondoñedo. Meira, hai algo que decir ao seu favor na fachada de Meira, que o granito é moito menos duro que o desta zona, e é un granito e casi pedra caliza. Entón, se poden facer todas estas maravillas e preciosismo que en Mondoñedo temos que ter cuidado, non se poden facer porque non o permite a talla, non? Pero, sin embargo, a fachada da Catedral de Meira, pese a todo o rigor cisterciense, nos atopamos, miren aquí, o que serían estos entrelazos, pero que rematan como en cabeciñas de animais, cosa que a San Bernardo non lle gustaría, pero, de alguna maneira, foi unha fantasía do arquitecto, non? Este pertence a Mondoñedo, e o capitel de cintas lisas, como vemos, se van entrecruzando. Depois isto habería que analizar, tamén hai estudos feitos, non? Os lamas, por exemplo, con máis xente, no que clasifican cintas planas, cintas estriadas, con cintas que deixan un espazo no medio, cintas que se cruzan nos vértices. Bueno, xa despois para especialistas. Mais, equipo tamén cisterciense, en Mondoñedo, onde vemos cintas estriadas, que se cruzan e confluen nos ángulos con unhas bolas, unhas volutas, e no medio, pois, algunha vegetación sintética, tamén nas ben, e é unha comparación da portada principal dunha parte, da parte dereita de Mondoñedo e a parte dereita de Meira, e para explicar que, bueno, aquí vemos o material tamén máis tipo pedra caliza, etc., pero tamén para ver que non solamente influye nos capiteis o estilo cisterciense da Catedral de Meira, sino, por exemplo, no que serían as xabas no interior, aquí vemos este tipo de flores partidas en 4 que vemos en Meira, que vemos en Mondoñedo. Habería moitos elementos que analizar, moitos elementos que estudar, é un terreno moi amplio, e aí está Dr. Estienne da Santa Madre Iglesia, personalmente. E me queda último. O granito é máis... Vamos a ver, non é que entenda moito do granito, pero creo que se presta máis a facer formas que non... É dicir, un problema que temos sempre, se dá en Galicia, é o problema do material. Pero, por exemplo, tú ibas a Castela e ves un edificio gótico ou ves un edificio románico e hai unhas maravillas impresionantes de detallismo. En Galicia se fan formas grosas, formas duras, e non se pode facer ese detallismo porque o material non é. Tampouco permite a caliza, que, por exemplo, recordo un detalle, cando se fixo o Hospital de Reis Católicos de Santiago, se fixeron 2 claustros de caliza, que viñeron artífices franceses. Foi unha maravilla, pero duraron 20 anos por a choiva ácida. Se vai corroendo. Entón, claro, o material é importante. Sin embargo, temos cosas como o barroco galego, como as argós grandes, as mazás, as guirnaldas, que é unha maravilla. É un distintivo da nosa identidade. E se permite precisamente por ser o granito aguante e eso. Pero, xa digo, ahora do detallismo hai ese problema. E despois, bueno, teríamos un pouco a parte da escultura monumental, a escultura ligada aos monumentos, a escultura exenta. E na escultura exenta, mellor tamén se pode facer algo máis de detalle, non? O problema é que non hai moito
moita documentación. Posiblemente houbera, pues claro que sí, libros de fábrica, porque cando Mateo construe o Pórtico da Gloria, esculpen o taller, se sabe lo que se le pagou, etcétera, etcétera, en Mondoñedo posiblemente tamén houbera, pero se perdería con tantos anos, guerras, invasións, incendios, é dicir, sería unha xoia, non? Que alguén atoparon un desván. Traslado, decía que traslado también. Traslado. Bueno, si me permite decir, la Catedral de Mondoñedo tiene una piedra exterior que es más rosada que la interior, que es más gris. Hay una diferencia entre la piedra interior y la piedra exterior. Hay mucha diferencia. Alguna conserva policromía, pero la interior es mucho más gris respecto a la exterior. O sea, hay dos fases diferentes de construcción con respecto a la piedra también. Sí, vamos a ver, hay muchas incógnitas en la Catedral de Mondoñedo, porque hay que pensar que la Catedral de Mondoñedo se trasladó la sede a Ribadeo, pero antes había una sede en Mondoñedo. No vamos a pensar que alguna pieza pudo reaprovecharse. La construyó Don Martín, o sea, construyó esta catedral, la construyó consumable y consagrable. Y después es muy curioso. Pero no quiere decir que no se aprovechase alguna pieza que había antes. Es muy curioso también que el deambulatorio apareció en el siglo XVI, pero antes no era tampoco una iglesia de peregrinación, porque era con 3 cabeceras, pero no tenía una zona de peregrinación, fue sucesiva también. En el siglo XVI, cuando aparece el deambulatorio cuadrado, además, que no es muy común, y se transforma en una iglesia de peregrinación, pero antes no lo era. Claro, yo eso sí que no lo sé, pero a lo mejor tiene algún motivo demográfico, depende de la cantidad de población que hubiese, porque una iglesia también tiene que tener un aforo, ¿no?, para albergar a una determinada gente. Una iglesia, por ejemplo, nace una sede, o en este caso no nace, que ya existía, pero se traslada, Don Martín la configura, construye la catedral, manda construir, etc., y Mondoñedo se va poblando con una, en 1156 creo, corríjame si me confundo, que Alfonso VII le da categoría de ciudad. Entonces va viniendo gente, se va poblando. No es lo mismo el aforo que había antes, habrá más necesidades. Cuanto más necesidades hay, más grandes tienen que ser los edificios. Digo yo, ¿no? No sé. ¿Qué me ocurre? Porque las iglesias de peregrinación son para albergar peregrinos. Si no hay peregrinos, pero si empieza a venir gente, habrá que crear una infraestructura para que la gente pueda albergarse. Y entonces empiezan a surgir los monasterios alrededor, vienen conventos, etc. Una ciudad, la iglesia tiene un papel fundamental en lo que es el poblamiento. Por ejemplo, vamos a ver Meira. La iglesia del monasterio cisterciense, Meira nace a raíz del monasterio. Una sede es importante, una ciudad tiene una sede. La gente se siente orgullosa de su sede y de su ciudad, y alrededor se va poblando. Aquí son conceptos que a lo mejor ahora parecen la sede, Mondoñedo tal, está aquí, está... Pero en esos momentos yo pienso que era importante la ubicación, la demografía, el poblamiento. Y lo de decir, por ejemplo, se van creando oficios, se van creando industrias, va habiendo una nueva clase social que aunque hasta el siglo XVIII la burguesía no sea clase como tal, pues sí es un estamento. Son personas que ya no dependen del campo para vivir. Entonces se va conformando una ciudad. Una ciudad en la catedral se vendía fuera, se hacían, vamos a ver, reuniones del pueblo, etc. O sea, era un núcleo importante de referencia. Y bueno, por ejemplo, está incluso en el siglo XVI, si pensamos, usted lo conocerá bien, los de Italia y tal, que eran una serie de repúblicas independientes hasta la unificación y tal, como unos con otros rivalizaban por tener su mayor catedral.
porque eso le daba caché a la ciudad. Es como un símbolo. ¿No? Pero bueno, no soy especialista en esto. ¿Qué opina usted de que hay muchas teorías que con la figura de los dos leones que puede ser Gilgamesh, de ponerme Gilgamesh, también como el pórtico de la Gloria, de Santiago? Vamos a ver, Gilgamesh, como sabe, en Mesopotamia, la diosa suprema es la diosa Ishtar, que es la diosa de la tierra. Todos los años las cosechas en primavera empiezan a surgir, y bueno, empieza a surgir lo que es la floración de los campos, etc. Entonces la diosa Ishtar se casa con un héroe que se llama Gilgamesh, que no es ni humano ni dios, se muere pero es muy fuerte, es terrible, es un poco, se cree que la figura de Sansón está copiada de la figura de Gilgamesh. Entonces Gilgamesh a veces aparece luchando con dos animales. Y Gilgamesh se muere. Y la diosa se queda viuda, pero todos los años resucita, eso es en la mitología mesopotámica, resucita en primavera y vuelven otra vez a surgir los campos, la floración, etc. Gilgamesh cuando a veces aparece luchando con animales, a veces aparece luchando y otras veces protegiendo, porque los está protegiendo. Por ejemplo, muchas veces parece que está protegiendo a los animales pequeñitos de las fieras. Entonces, es un poco como, por ejemplo, en la Catedral de Jaca, en la portada, que es una portada penitencial, se representa un león que parece que está pisando a un penitente, pero él no lo está pisando, lo está protegiendo. Entonces, muchas veces estas cosas son difíciles, porque, por ejemplo, nuestros demonios, ese demonio que decíamos tan feo, que quería llevarse al alma, que vienen de Mesopotamia, de Asiria, pues la gente los llevaba colgados del cuello porque eran tan feos que no se atrevería nadie a hacerte daño. Eran algo como un amuleto protector. Sin embargo, nosotros tomamos el símbolo, pero para nosotros es el símbolo del mal. Entonces esto depende de las culturas. Porque, por ejemplo, el león, puedes decir, es fiero, te va a comer. En este caso es Cristo, ese león de Judá, representa, se cree, vamos, es decir, tampoco se puede asegurar nada, pero se cree que representa a los poderes benéficos y que va a proteger a las personas indefensas frente al basilisco que representa el mal. En Mondoñedo nos estamos encontrando pecado, castigo, pero también redención. Nos encontramos pecado en la avaricia, la soberbia, todo eso, pero también redención en el Pantocrátor, también la figura de Daniel, el justo. Es decir, es un programa complejo, en este sentido. Está enseñando el pecado, pero también está enseñando la manera de redención. Y es un programa muy lógico para una sede que se está afianzando, que quiere poner de relieve unas cuantas cosas: la penitencia, la Eucaristía, los sacramentos, y me parece un programa muy coherente dentro de lo que más o menos se puede ver. Hay cosas que se habrían mejor si se conservaran los capiteles mejor, pero bueno, lo que hay.